Nun ano normal, por estas datas, os praceiros estarían xa a voltas cos encargos de cara ás comidas e ceas do Nadal, pero estas festas veñen condicionadas pola pandemia e todavía non sabemos nin cantos nos poderemos sentar xuntos na mesa. Os condicionantes son moitos. Algo de movimento hai, non é o dos outros anos, pero algo xa se empeza a notar. A ver agora, co paso desta ponte, que vai ser, creemos, un bo termómetro, coas restricións xa máis relaxadas, do que pode vir en estas Navidades. Pero confiamos en que sean boas, En postos como esta queixería, o normal sería estar xa calculando cantidades para facer o pedido atendendo a todos os encargos, pero non é así, co que o traballo complícaselles pola falla de previsión. Todavía nada. Hai incertidumbre porque aínda non se sabe como vai ser, está pechado a restauración, non hai reservas de ningún tipo. Veñen mirar, preguntar, sobre todo por tablas de queixo, pero como non saben si poden salir, si non poden salir, entonces non hai reserva, estamos así un pouco no limbo e nos facemos cábalas que non podes pedir dun día para outro e os queixos tardan, os nosos tardan en madurar, entonces pois vámonos tirar un pouco a piscina, esperemos que se consuma queixo e que teñamos todo sorte. Poucos se atreven a ir mercando ou facendo encargos para o Nadal tan atípico que nos ven, no que resulta moi difícil ir planeando algo. Há moita pregunta sobre precio, como está o bacalao, sobre todo, o xamón, as tablas, pero de momento que a reserva aínda a xente non se anima, aínda estamos aí como especulando. Generalmente, outros anos o bacalao subía un pouquinho, pero este ano de momento mantense. Tampouco nas verduras nin na froita está previsto que suban os prezos. Pouquiño, este ano menos co ano pasado, pero si algo si. E nos, claro, como temos o servizo a domicilio, pois sempre se encargan algunha cousiña, e xa ya seguimos levando desde o que foi da pandemia. Entonces cada día máis. Os precios están máis ou menos igual, a non ser que sea o mellor algo especial que pides, entonces sí. Pero do resto nada, leitugas, escarola que se vende moito, as uvas, nada, nada. Sigue todo o mesmo precio. Nos conxelados, por exemplo, o produto estrela é o pulpo, seguido dos mariscos, pero tampouco aquí hai moito movimento. Está cousa lenta, vai moi lento. Están empezando, pero pouco. Hai algúns que ven só por estas épocas. Todo o ano non os ves aquí. O produto que máis vendemos é a vieira, a carne de vieira e o langostino. Cigala tamén, algunha, pero menos. Eu teño os mesmos precios co ano pasado. Onde sí se están atendendo xa varios pedidos especiais en a panadería e pastelería. Pues a ver, nosotros al vender pues lo que son panes y eso, pues sí, la gente ya empieza a hacer encargos de panes especiales, de roscones, empiezan ya desde la semana pasada incluso, tenemos algunos encargos ya. La gente va encargando como para su casa, como si son seis, pues ya la gente tiene encargado su pan especial y de momento, claro, estamos a la espera de lo que nos digan para más encargos mayores. O que tamén se está vendendo xa son os turróns, os viños e os produtos gourmet. No, empezamos xa un pouco, sí, máis ou menos como outros anos. Hai xente que, claro, teñen fillos fora, unha señora veu outro día que ten os fillos en Madrid e xa me dixo que este ano non viñan, entón comprou algo menos. Este ano creen que haberá unha maior demanda das cestas de Nadal. Non haberá ceas de empresa, polo que moitos optarán por esta alternativa. Cestas e, aparte, temos a esperanza de que suban un pouco, como non van poder facer cenas este ano, pois a ver se por aí gasta algo máis a xente. Os xefes, como non van facer cenas cos empleados, se lle regalan algunha cesta máis, algún empleado máis, sabes? Unha vez que pase a ponte da semana que ven, as vendas na praza deberían ir collendo outro ritmo.